Real Academia Galega definiuse ante o público declarando que parece que o tema central ia ser o das cantareiras, ou sexa, as transmisoras do cancioneiro popular da tradición oral. E, de feito, mencionaban algunhas cantareiras importantes dos últimos anos, de principios deste século e incluso de finais do século pasado. Logo, no comunicado da Academia, matizabas a cuestión e eu sobre iso sí que quería falar. Evidentemente, sin faltar o respeto ás cantareiras, que son as transmisoras. De feito, o que eu creo que hai que homenaxear. E no fondo esta é a idea, tamén penso eu, da Academia. O que hai que homenaxear é a beleza poética, a valía literaria do que chamamos habitualmente cancioneiro popular da tradición oral, das cántigas. Eu digo cántigas porque en Galicia o 52% da poboación, hai unha estatística que se fixo sobre a cuestión, dicimos cántigas, e o 48 aproximadamente di cantigas. Eu, polo tanto, son do territorio onde oín por primeira vez cántigas que é alá no Ribeiro. A cántiga é algo tan importante na cultura literaria galega, non só na cultura popular, que no ano 1863 Rosalía fai un libro que titula Cantares Gallegos, que é unha homenaxe aos cantares en galego que ela oíu en Padrón, en Santiago, donde fose, na tradición oral. E ela quedou tan conmovida literariamente por a beleza desas cántigas que unha boa parte dos poemas dese libro, Cantares Gallegos, son unha glosa, un comentario poético desa cántiga. Por lo tanto, eu creo que o que vamos celebrar fundamentalmente o 17 de maio próximo é a valía literaria, a beleza poética do cancioneiro popular da tradición oral. No cancioneiro popular da tradición oral hai varios xéneros, pero fundamentalmente o que hai é a cuarteta, a estrofa de 4 versos, o poema de 4 versos e ás veces algunha triada, o poema de 3 versos, sobre todo no norte de Galicia, que Murguía e outros decían que viña da tradición céltica, pero bueno, eso habería que averigualo e en todo caso non é sustantivo nesta cuestión. O feito de que a literatura galega naza vencellada totalmente á cántiga popular, o cancioneiro popular da tradición oral, xa lle dá unha relevancia e un significado verdadeiramente extraordinarios ao que vamos celebrar o día 17 de maio. Os meus primeiros traballos sobre o cancioneiro popular da tradición oral e dentro diso as cántigas de temática estrictamente social xa viña de antes, viña como mínimo do ano 62 en que eu publiquei o primeiro traballo concretamente sobre ese tema. Bueno, eso ten que ver coas miñas inquedanzas sociopolíticas e ten que ver co que eu podría chamar daquela o meu incipiente marxismo. E, de feito, xa neses traballos publicados no contexto da prensa de Franco, do mundo editorial franquista, calquera que lea cun pouquiño de atención eses meus traballos perciben que aí hai alguén que se achega ao fenómeno da poesía popular de temática social desde premisas máis ou menos marxistas. Por lo tanto, que eu no ano 69 publicase nunha colección moi popular e moi difundida, que é a colección O Moucho,
aquí en Vigo, dentro da editorial Castrelos, que dirixía Xosé María Álvarez Blázquez, é algo totalmente concordo ou coherente coas miñas inquedanzas e coas miñas actividades daquel tempo. Eu creo que pasou xa o tempo do cancioneiro popular da tradición oral, como pasou o tempo do romanceiro tan estudado por Menéndez Pidal e pola súa escola, porque estamos nun tempo totalmente distinto. Cando eu era neno, aos 9 anos, en Ventosela, eu asistía a lareiras onde as vellas e os vellos cantaban esas cántigas. Esas cántigas existían para eles como alimento e como protagonistas do ocio deles. Hoxe xa non, porque hoxe unha vella en Ventosela de 60 anos chega a casa, dalle un botón á televisión ou a calquera outro tareco e ten unha cantidade de cousas que a van a entreter, algunhas que a van conmover, que a van interesar, etc. etc. Estamos nun mundo totalmente distinto, pero eu, que acabo de, aparte de facer o prólogo para esta edición das cántigas sociais recollidas do pobo, está a punto de saír na editorial Galaxia un libro meu de máis de 250 páxinas sobre este tema. E eu estaba chamado a escribir ese libro porque eu ainda coñecín a cántiga popular cando a cántiga popular tiña todo o sentido. A cántiga popular non era a diversión de un día. Hoxe, se a xente vai oír o coro da Ruada ou cántigas e agarimos nun teatro de Ourense ou nun teatro da Coruña, ali poden cantar estas cántigas, pero eso xa é un espectáculo, eso xa é unha representación, ese é un acto de cultura, o que vamos, como vamos ver unha obra de Shakespeare, de Cervantes ou de Castelao. Pero daquela era un acto de vida. Cando eu estaba na lareira cos vellos e as vellas e contaban lendas e contaban contos e cantaban estas cántigas, vivíase deso. Un sábado e un domingo que facía a xente que non traballaba no campo, pois alrededor do pote do lume na lareira ou nos fiadeiros ou na taberna ou en calquera encontro na eira do trigo, como na famosa cántiga de Curros, a xente vivía desto, vivía desto. Non representaba, vivía. Trataban de cantar moi ben, e algúns sabían cántigas que outros non sabían, comentaban esas cántigas, e nesa universidade eduqueime eu. Por lo tanto, se o meu libro, a punto de sair na editorial Galaxia, ten algúns acertos, é que eu seguramente teño unha vantaxe sobre autores probablemente máis eruditos que a min nese tema, que non viviron isto como unha experiencia vital normal. O cancioneiriño que reeditamos nesta ocasión están no esencial os temas que hoxe seguen a preocupar. Preocupa a emigración. É distinta da época, pero hai emigración, evidentemente, bueno, con uns caracteres verdadeiramente arrepiantes, pero hai emigración. Emigración por fame, emigración por miseria, emigración porque a xente foxe de países ás veces ricos, pero ricos para os ricos do país, non para os pobres, etc. etc. Logo, os distintos capítulos do cancioneiriño que hoxe reeditamos, fálase de fame, de emigración, de miseria, de nais pobres, de fillos pobres. Todo iso está aínda na sociedade. Non o vemos en sociedades en certo modo privilexiadas como esta, pero se vamos a África ou vamos a determinados países de Latinoamérica, realmente o cancioneiriño traducido ao aimara ou ao guaraní, tería todo o sentido. Hai tamén un capítulo moi importante no cancioneiriño, o do servicio militar. Hoxe non hai servicio militar neste sentido, pero bueno, realmente hai militares. E quen son como soldados
ou como cabos ou como sarxentos, os que están dentro do exército español en calquera das misións que teñen, por exemplo, en Asia. Os pobres que queren empregarse, nun momento dado mándanos 2 anos ali, cobran, e é xusto que sexa así, pois un sobresoldo, como non cobrarían se estuveran aquí nun cuartel de Toledo, de Vigo ou de Cartagena, e, polo tanto, os pobres son sempre os que levan o fardo da historia ao lombo. Así que non sería moi difícil traducir as premisas de hoxe, as cántigas que aínda tuveron éxito para os lectores no 69 e aquelas cántigas que oíndo a seu na Lareira, en Ventosela, no 39, no 40, no 41, foi a miña primeira universidade literaria.